Que tal, amigos e amigas? Benvidos e benvidas a un novo episodio de Dando a Lata. Estela, diz que tal? Vexote con muchísimo flow hoxe, Home, non, é que fai frío. Está chovendo, que é unha. Sí? Sí, ata o 40 de maio non te quites o saio. Do 40 de que? De maio, pero non de Diego Maio. No, xa molaba, en verdad. Maio, non confundir con maio. Mayo, no, porque o meu apellido é Mayo con elle. Maiopas. Si non sería o Maiopas. Oh yeah. Eso que sería un triptón, ou non? Un Cala, cala, que eu non sei desas cousas. Bueno, oye, que estamos en unha serie de episodios paranormales aquí no local. Sí, efectivamente, claro, contexto. Nos gravamos nun local prestado e últimamente pois pasan cousas raras. Efectivamente. Raras. Moi raras. Moi raras. E peligrosas ao mesmo tempo. Pegrilosas. Outro día fun mexar e casi afogo no váter porque empezou a hacer glu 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 o baño e eu non sabía que facer. Hai que facer un apunte, e é que non foi obviamente porque foi o cisterna, sino porque estaba caendo a de San Quintín fora. É verdade, estaba chovendo pouco máis e temos que ir, pouco máis e temos que ir en barca para coller o bus de volta. Literal. E despois hoxe a bombilla do baño. Glu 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 glu, Sí. mima. Estábamos preparando o programa e de repente oigo a Estela gritar super agudo, e eu, que carajo está pasando? E entro ao baño, está a luz, chof, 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 chof. A ver se non de repente nos cae a estantería así porque sí, o que? Claro, os carteles tamén caen, todo mal. As cámaras hoxe, nada, non tiramos coas cámaras, pero bueno, algo botemos Sí, no porque hoxe programa de hoxe. temos un programón espectacular. Temos unha puche sección nova, unha nova sección da chapa con Luis Carrasco. E tamén vai vir a Lucía Veiga, Yeah. espectacular, pero todo eso ídolo ver no programa, pero vamos a dar así xa un poquinho de ritmo, con nada máis e nada menos que unha puche sección. Pois aquí estamos arrancando un novo programa de Dando a Lata con nada máis e nada menos que unha puche sección, pero hoxe veño tranquilo, Estela, sabes por qué? Por? Non sei. Porque hoxe sabemos de que vai a puche sección, porque podemos decir que estás cookie, non, Paula? Estou cociñando, efectivamente. Hoxe vou facer unha receta, pero claro, non podo facer... Para, receta de que? Xa sorpresa. veredes. Hombre, queda... En menos de 30 segundos vas ver de que é a receta, así que non señas impaciente. Pero podernos levar a facela. Para, eu non tiña ni idea de que ibas facer isto. Claro. Ah, vale. Sí, Cookie sí. Mama Chu. Cooking Mama Chu. Yeah. E os respecto a levarvos... bueno, Porfi, xa me porfi, pensen. porfi. Teño que pensalo. Porfi. Paula. Dentro vídeo. Ao final, Paula non tivo ovos de facer a receta. Pero eu teño un, así que imos intentar facer unha receta dun brownie con un solo ovo. Jiji. Primeiro de todo, un ovo, con moito cuidado porque é o único que temos. E se che caen as cáscaras non pasa nada, as quitas e xa está. Despois, media taciña de azucre. A verdade é que as medidas as calculamos grazas á produtora que lle preguntou a ChatGPT, porque claro, tendo só un ovo, iba a quedar bastante cutre. Remexemos, en por dous, ye. E despois lle botamos tamén non sei cantos gramos de manteiga eran. Derretida, importante, claro, ao final. Remexemos. Vale, teño unha cuestión que comentar, que a verdade é que fun á playa antes de facer a receta e estou moi quemada, porque botei crema, pero non é suficiente, parece ser. Despois disto, metemos chocolate fundido, remexemos. Ei, que fai aí Adela? Home, a verdade é que non lle vou dicir que non. Tamén botamos un pouquiño de Alberto local, porque hai que facer as recetas con amor. E aquí temos que bater con moito cuidado, porque senón o polvo sae volando. Tiki. Ah, tamén media taza de fariña. O que teño que facer para non ter que ir máis. Bueno, fariña. Tiki. Remexe. Oi, que ASMR, por favor. Yes. E despois, noces. Venga. Bim. Remexe. Unha pizquiña de sal. Mira que artista. Sí. E nada, pois xa estaría. Remexemos un poquinho máis e o temos que meter nun bol para metelo ao horno.
A verdade é que non tiñamos un bol máis pequeno porque sí que a mezcla é moi pouquiña, pero bueno, non pasa nada porque... Va a quedar buenísimo. Pois aquí estamos, despois de ver tanta comida, a mí acaba de entrar unha fame brutal de comer unha cousa que hai no sofá. ¿Qué? No, a ver, xa estás malinterpretando. Digo por xamón, claro, joder. Luis, que tal? ¿No tiene no episodio? Muchas gatas. Aí, Sorprendichos, non sabía que decir. Pues nada, hoxe, xa que falades da hora de comer, quería falar hoxe das vosas series da infancia. Cal é a vosa favorita? Eso de primeras. A min, como serie no, pero como proxecto serie Sabarín Club para min épico. Sabarín Club. Como era de Subes do Club da Gale. Ai, a miña irmá gustaballe moitísimo a canción de Carmiña Bacaloura que, bueno, non lle gustaba, que daba un puto cague esa canción. Carmiña Bacaloura fai ben, é terrorífica. Perdón. A mí encantame estas seccións porque simplemente teño que decir o título da sección, eles falan e eu digo, adiante o reportaxe. Non teño que preparar nada. Venga, a ver, señor protagonista. Cal eran as túas favoritas? No. Eso íbamos falar dentro da reportaxe. O sea, Vamos ver, sobre todo, cal é a favorita de todo tipo de edades e gustos dentro de Coruña. A min gústame Hora de Aventuras. Pero... Hora de Aventuras llegou. A mí daba un pouco de mal rollo Hora de Aventuras, En serio? Sí, era un pouco bizarro a veces. Pero estaba guapo. Sí, gustaba máis Historias Corrientes, por ejemplo. Pero Historias Corrientes tamén era un pouco bizarro. Pero bizarro en plan bien, no en plan ¡Tu turbio. madre! Oh! Claro, exacto. Perdón. Vale, pues agora sí que se non alargámonos moito, imos xa con esta reportaxe. Hoxe estamos aquí en medio da absoluta nada para contradicir ao Luis do pasado. Dímonos conta dunha cousa, o seguinte episodio, que é o último da temporada, xa temos ante a reportaxe apalabrada, que de feito estamos a gravar aquí. Así que dixemos, non podemos aproveitar a oportunidade de facer unha recopilación dos mellores momentos da temporada e sobre todo de tomas falsas que non vistedes aún. Así que, imos con iso. Pois nada, espectacular reportaxe un día máis que nos trouxo Luis Carrasco e o noso compañeiro o Manuel López aos mandos da cámara. E agora chega un momento máis espectacular do programa porque hoxe temos a unha pedazo de profesional super reconocida tanto en Galicia como en España e no mundo inteiro, que carajo. Entonces, hoxe temos o placer de recibir en Dando a Lata a Lucía Veiga. Que tal, Lucía? Como estás? Benvida. Ai, que gusto estar! Que tal, todo ben? Todo ben.
Vale, imos empezar a entrevista cunha pregunta sinxela, pero divertida, sí. Esta das míticas que che poñían na clase e che decían justifica a túa respuesta. Me cago na Claro. A ver, Ti, se tiveras que interpretar a unha cuchara, un cuchillo, un tenedor, sí? quen che gustaría máis? Cuchara. A cuchara na HD, pero porque a túa personalidade consideras que é máis cuchara? Sí. Sí. Porque a culler é como receptiva, ¿no? É verdade. Estamos aí filosofando sobre... Claro, exacto, que trata diso. Claro, sobre a culler. É acolledora, é receptiva, é redondiña, e non ten esas aristas, entón, sí, sería claramente culler ou cullerón. É verdad que é máis satisfactorio de ver unha cuchara que un tenedor, por exemplo. A ver, pero... Porque é máis, o sea, isto de tacto dices tú, Claro. máis ben feita. Pero Porque o tenedor hai que ter cuidado O que... tenedor é como máis mainstream, en plan, é como máis carismático, tal, é o típico tal. Sí, sería un pouco máis alfa da manada Sí, o tenedor. sí, sí. O que pasa é que é enganoso. Para min o tenedor é falso, é raza falsa, sabes? Máis o cuchillo? Tú crees? O cuchillo vai de frente. Vai de cara, O eso é cuchillo así. vai de Claro. frente. É que non sabemos de que estamos falando, pero temos moi claro a que nos referimos. O sea, Totalmente. O sea, o coitelo vai de cara, ás veces pode ir de farol, porque tamén os hai que non están afiados, Xa. pero o garfo é un pouquiño máis falso. Eu hai pouco mordín sin querer, de meter o bocado, mordín o garfo e casi parto un diente. Dixen, malditos sexas. Terror. Desde aquel día cruzáchelos. Cruceinos, non podo con eles. Bueno, nada, agora xa comezamos en serio coa entrevista. Nada, investigando sobre a túa vida, que obviamente a túa vida profesional é reconocida xa de dominio público, pero a min gustaba muchísimo a anécdota que tes que comezaches traballando en unha tienda de telefonía da cal non vamos dar nombres, porque si tal que si queren patrocinos que nos paguen, que carajo. Eso. Entonces, Colín, que é super bonito ver esa evolución de estar así e tal, ademais dixeron que te votaran. Sí. O sea, Despido, totalmente. E mira ahora, onde estás? E mira ahora, si houve algún momento que pasei por diante da tenda e mirei para dentro e dixen... Toma. A ver, foi un cambio de vida moi inesperado, non contaba para nada. Nunca na vida deixaría un traballo cun contrato indefinido que non estaba mal pagado, precisamente, que tiña pois as miñas horas, as miñas vacacións, pero sí que é certo que era totalmente infeliz. Xa. A atención ao público gústame, pero non son boa comercial, en xeral, nin para venderme a min, nin para vender nada. Entón, solucionaba moi ben as incidencias, os problemas, sí, é certo que a xente sempre viña a falar comigo, pero mercaban os compañeiros. E entón, cando nunha tenda dependes dos obxectivos de ventas, pois un momento dado decidiron prescindir dos meus servicios. Foi un despido aparte desagradable, porque chegas un día pola mañán para empezar a traballar e cando vas a entrar a cambiarte din, non te cambies. Te piras, carretera e manta. Opa! Ven o despacho e xa din ali, pois hasta aquí. Entón marchas e quedas volado. Xa. Voladísimo porque non tiña plan B, nin... O que pensara cando era moza, non? Que eu quería ser profe, estaba totalmente descartado e de repente tiña 37 anos cumplidos e digo, buah, e agora? Movida literal. Movidón, Flipas. sí. E como foi o cambio de comezar neste mundo do audiovisual e tal? Que che incitou? Eu penso que o mellor que fixen nese momento foi non entrar en frenesí, non entrar en agobio. Sí. Eu tiña paro porque traballara moitos anos e non o consumira e entón tiña como 2 anos de paro. Non era a intención consumilos, pero sí decir, teño meses suficientes para pensar e ir mirando e descansar tamén e reestruturar o coco. E entón empezaron as casualidades. Teño un amigo, Daniel Currás, que ten unha escola de interpretación, de audiovisual, e me dixo, vente, que así estás entretenida, pero era totalmente ocio, de sal da casa e tal, por qué? Porque si, tiña morro, toda a vida tuve en morro, pero non por nada máis, pero así estás fora da casa e estás entretenida. Despois, pois era, coñecía a Pedro Brandariz e a Osvaldo, pois de ir de público tamén e de coñecelos do medio,
Entón de repente apareceu a webserie Galicia Crime, que era con amigos, eu fui ali por pintar a mona con colegas. Literal, o que estamos facendo nós agora mesmo. O sea, Claro, o pero que mesmo. nunca sabes de onde sale, porque ao final levou un mestre Mateo, e a xente de producción que coñecín nesa webserie, e despois me convocaron para un casting para un anuncio. Bobada. E eses primeiros meses iba compatibilizando, pois estuve traballando nunha cuberteira, falando de culleres, garfos e coitelos, etiquetando culleres, garfos e coitelos, facendo paquetiños, polledes plásticos. Así tes tan claro as respostas. Home, son unha experta cuberteira. Ou campañas de publicidade ás 5 da mañán colgando globos nos retrovisores. O sea, eu iba facendo cousas igual. Saquei o título de monitor de tempo libre. Eu tamén sou monitor de tempo libre. Porque temos morro e temos aí, Efectivamente. está aí. Eu non sou monitor de tempo libre. Pero morro tes podías, A min toleamos pequenos. Acábame tirando por río, a min. Pois non, eso foron casualidades e dese anuncio empecé no malo será porque era o mismo director, era un zopilote, era Andrés Maía. Fun encanando cousas, cando me din conta, estaba vivindo do traballo do audiovisual. Sabes? Que guai. É que é increíble. Non sei, claro, decir, non sei como entrei, non sei por que porta entrei aquí, pero ao caso que entrei. Chegaches, estás aquí, e ademais falabas tú da época do Malo Será, que me parece un show super interesante porque era un show planteado ao mesmo tempo para o público e para a televisión. O sea, tú ahora mismo, tanta experiencia que tes, que prefieres traballar? Para o público ou para as cámaras? É complicado, porque é certo que non tiña moita experiencia de teatro, o sea, si poño na balanza, traballei máis en audiovisual o mellor que en teatro, e o que me está apetecendo, o que me pide o corpo é teatro, porque a sensación do directo e o vivo que está un espectáculo e o feedback que che dá o público non o hai nunha cámara. O sea, a xente pensa que o audiovisual é genial, pero ti vas ali e estás facendo micropartes de escenas, un plano repite 50 veces, e é un esforzo poñerse nesa enerxía, repetir o raccord, que coincida todo, é moi duro. E por satisfactorio, penso que é máis o teatro. Sí. É estimulante, sabes, no momento. É que aparte, o sea, é unha decisión supernatural, porque, claro, traballar con Hai megas. xente, somos persoas... Ai, meigas, Luis, Que estás que nos está querendo seguir parvo. aquí o tipo do Forbes, macho. Moito carto non debe ter, que pegou un cartel como puido, xa te digo eu. Nada, iso que dicía, que é moi natural esa resposta, verdade? O normal é que, pois, se eres unha persoa de persoas, querer traballar con xente, e que iso date moitísima enerxía. E al final traballar coas cámaras aquí, que chegas, estamos aquí unhas cuantas persoas, pero al final empezamos, claqueta, bueno, a facer o parvo aquí delante destas cámaras que nin rin, nin aplauden, nin nada, o sea... Bueno, pero polo menos vai en continuidade, quero Sí. dicir, a enerxía coa que empezas, mantés e tal, e chegas ao final. Eu teño atopado xente que di, bueno, que di que son actores ou que queren ser, pero só de audiovisual. E a mí non me entra na cabeza como alguén que se considera actor e que lle gusta interpretar, descarte totalmente o teatro. A min dá a sensación de que o que che leva a poñerte só diante das pantallas é ego. Xa, Non o amor polo produto, pola profesión. Sí. Que guai. é super interesante iso. Puá. Flipas, A ver, flipas. como algún vexa isto vai decir, oi, da tía. Non, pero é verdade, o sea, é así, é así. Sí. E tú viñas de facer comedia nun registro máis ben cómico e de repente chega a oportunidade de rapa que che fai a vida así. Buah, pero brutal. Unha, porque aparte traballaba máis a nivel pues, local, autonómico, quero dicir, facía comedia, iba ao lugar con Pedriño, Brandariz, tiña o Malo Será, facía impro con Marita Martínez, que é a miña socia de toda a vida, pero era comedia e era en galego e era autonómico, e de repente chega un thriller drama nacional. E para min foi un exercicio de confianza brutal, de pensar, si me escolleron, eles saberán, porque sí que foi un casting abertísimo, fomos moitísimas persoas. Ai, Dios, que susto! Tranquila, muller, Que susto. que é un cartel caéndose, Eu quero joder. quitar xa. Pois, Ai, bueno, carajo. Xa está. xa está. Despois facemos un plano de cada un, para que...
Pois fomos moitísimas persoas a aquel casting, entón claro, que me escolleran sin ser coñecida, que a plataforma, que a cadena, non? Que apostara por alguén que non era unha cara coñecida para un produto forte, non? Que era Rapa. E despois a maneira de interpretar comedia, o tempo, a enerxía, non ten nada que ver co drama, eu non fixera nada de drama. Entón o que tiña era solamente que deixarme frouxiña e seguir indicacións. Penso que é unha das miñas virtudes, que teño cintura e que non, para eso non son nada ríxida, que se me dis fai así, pois eu obedezo estupendamente. Entón o mérito, será tamén algo meu, pero tamén moito de dirección, de realización do equipazo que hai e dos detrás compañeiros, tamén, claro, total. imagina, de chegar ali de pepinillo, como din, ¿no? De novata de todo, e estar con Javier Cámara, con Mónica López, con Mabel Rivera, que queiras ou non, eles vanche dicindo tamén, e vas copiando e vas aprendendo. Buah, foi o de Rapa. A primeira vez que me conoceron pola rúa fora de Galicia, que me din conta de que, ostra, Rapa estáse vendo. Sí. É que potente. Sí, e que chegue 3 anos despois, porque para min todavía as alegrías de Rapa ainda son este ano. Nos Mestre Mateo ver como premian o equipo e non sei, e que a xente, estou ao mellor por outro proxecto, pero cando me coñecen, bueno, nos Goya, Iria del Río, ainda me falou de, en Rapa estás brutal, e como... Estáme falando, Dios mío, miraba para o e decía, estáme falando, non? Es decir, gracias moitas. Bueno, eso fixen algo parecido con Carmen Machi a primeira Sí. vez que me presentaron. É morro, xuro. É que é unha cousa, o dos Goya. Porque Prima. Mónica López é moi amiga de Carmen Machi. E entón, cando fomos aos Feroz, o primeiro ano de Rapa, e de repente, Marita e eu cor... Mira, Carmen Machi. E Mónica nos dice, é amiga miña, Carmen! E tú, en apnea, así. En apnea total e absoluta para ir á tele a un concurso. Aparte pequeniña, claro, e eu cos taconazos e eu así. E entón ven Carmen e Mónica López di, bueno, presento a miña compañeira, Lucía e tal, e Carmen di, no, xa sei quen é, totalmente. Enhorabuena por tu trabajo, me encantó, e eu así. Guai, que moi forte. E o único que puiden articular, sin babarme, foi... Me gustas mucho, Carmen. Foi o que puides decir. Non puides decir outra cousa. Marita fixo así, digo, está moi nerviosa. Perdón. Estaba facendo unha escena de comedia na vida real. Claro, bueno, imagina, con Carmen Machi podes facer o que queiras. Xa, é que tía, de verdade. Sodes moito de meter a pata así de equivocarvos, porque xa non é a sempre. primeira vez que digo en vez de bocamón, xa ia decirlo. Bocamón de jadillo, dixe tú a ver. Esas son buenas, sí. Top Dix Denzel Washington, Steven Spielberg, Cigano Fumarro. sí, A mí me pasa moitísimas moitísimo eso, bailame a lengua a mí má. Que vai. Pois Bueno. sobre todo tamén o bonito de todo o que se está pasando xa non é só a nivel profesional a cantidad de chollo que se está vindo, sino tamén a cantidad de premios que estás tendo últimamente. Os premios son, sempre digo, ¿no? Son como moi subxectivos e parte, a maioría deles, penso que parten tamén do cariño, de que teño un carácter afable, que penso que se traballa ben comigo e entón a xente queda con eso e cando ten que votar, o mellor, entre 4 persoas ou 5, pois se a unha coñeces e che cae ben, é como que puntúa un pouquiño máis, a parte de que o traballo non estuvera mal, porque senón tampouco estarías nominado. Sí. Pero, o sea, os premios non dan de comer, pero bueno, sí que prestan e dan moito caloriño e dan moito ánimo para seguir, porque sí que estou xa entrando nese momento no que traballas, traballas, o sea, os primeiros anos con Malo será e con Malicia, non parei, e agora é cando empezo a acostumbrarme aos picos, este mes non teño nada. Hola, Inem. Bueno, hai moita xente que lle pasa o tema do síndrome de impostor. Buf. Como levas ti? Hai que levalo. Xa. Hai que levalo. O síndrome de impostor non deixa de ser unha inseguridade. Polo que sexa. Polos complexos que teñas, bueno, ao final sempre son complexos. Eu como cheguei tan tarde á profesión,
sin estudios sobre... O sea, eu non estudiei na ESAD, non fixen... Pois nada, eses meses que fun co meu colega a esas clases de interpretación, pero nada, eu recoñézome ignorante en moitas cousas técnicas ou, eu que sei, falo con compañeiros, incluso faltame tanto cine por ver, tanto incluso libros por ler, e digo, e que fago aquí no medio? Xa ves, é que aparte a xente sabe moitísimo de un montón de cousas. Moitísimo, e entón hai un pouco a veces esta titulitis, hai como dous bandos dentro da interpretación de os licenciados das escolas de arte dramático e os que veñen de fora da aluvión, non? De repente, os que se subiron ao carro. Claro, eu son das que se subiron ao carro. Sí, son licenciada en Filoloxía Hispánica, home, algo saberei, pero non de interpretación. E entón, tes que pelexar un pouco con eso, porque sabes que hai unha parte da xente ao redor que che mira como quen xulgándote máis porque ves de fora. Entón, tes que dar unha talla ao mellor superior a que che pedirían noutro caso. Eu que sei, é complicado. É unha cuestión de confiar e de decir, bueno, e o día que salga mal, saliu, tampouco vou morrer desta. É verdade. Home, ao final, eu creo que todos somos un pouco mediocres en todo. Entón, hai que botar morro e xa está. Sí. Facer que sabes e aprenderás. Sí, e sobre todo manter os pés no chan, quero dicir, son os dous extremos moi desagradables. Eu prefiro ser un pouco máis insegura do que debería a que se me vai a pinza. Total. Pero vamos, porque tamén vexo ao redor xente que se lle foi a pinza, dices tú, perdona. Ya. Báixalle dúas. Sí, ou así entre amigos de me limpio el culo con tu título, o sea, claro, no, hai veces que dices, a ver, relájate, que non... O título tampouco che asegura, non sei, pois, que conectes o mellor co público, ou podes ter coñecementos teóricos e técnicos, pero non quere dicir o mellor que vayas facer todo sempre mellor que o resto. Total. E bueno, xa cambiando un pouco o rumbo da entrevista, que estamos un pouco intensos, que iba a decir, que te gusta máis? Interpretar entón papéis máis chistosos, máis igual pretos da túa personalidade, ou papeles máis dramáticos ou malos? Que che mola máis, ser buena ou ser mala? Polibueno, polimalo. Polibueno, polimalo. A ver... Polibuena fuches nas neves. Polibuena fun nas neves... sí, iba a decir, en comedia, diríamos, non? A comedia é, para min, penso, o meu medio natural. E non porque sexa máis sinxela, porque é complicada de facer a comedia, pero é como a miña expresión. Hai unha cousa moi bonita que escoitei unha vez e que me gusta moito e é que os actores, os que se lles dá mellor a comedia ou que lles gusta máis a comedia, é normalmente porque teñen certo problema de autoestima e coa comedia poñen a máscara e entón non son eles mesmos, están facendo comedia. E os que se lles dá mellor o drama ou o thriller ou tal, que normalmente non lles gusta a comedia, por certo, é porque teñen o mellor certo problema de ego e costalles moito o ridículo. Non soportan que se rían deles. E penso que ten bastante de verdade. A min, ao principio, sobre todo, dábame como pudor sacar a parte seria de min e entón estaba moito máis cómoda en comedia. Gústame máis a comedia, pero me parece máis reto e me estimula moito máis o drama. Sería así a resposta. Que guai, que guai. Un drama tamén é máis ou menos o que ven sendo Soy Nevenka, película que... É que estamos aquí charlando de tranquis con unha nominada a un Goya. É que isto é, o sea... Buah, pero cando penso a min vaime mal, É que porque moi forte. estamos aquí falando, no, jajaja, bocamón de jadillo, ¿verdad? De repente... Unha nominada a un Goya que levaba un vapor 4 horas de gala e vapeaba debaixo da capa. Por que non podíamos salir a comer, nin a beber, nin a mexar, nin a nada? E eu, pero isto que... Pero a Academia, que facéis, joder? Mal. Academia mal. Por que non lle deixáis a Lucía Veiga salir a fumar un pitillo, coño? A ver, decían, podedes salir que non se vos vexa moito na emisión. Claro, levaba unha capa de 4 metros blanca, digo, vaiseme ver. Pasaba Lucía detrás de unha persona. Efectos especiais. Claro, Reina. un halo. Estaba o técnico de luces. Oye, quen se pasou co fumeo? Como foi esa experiencia de estar ali nos Goya?
Tuve que repetirme varias veces como así o sintagma, non? De estás nominada a un Goya, porque chega un momento que entras na roda de preparativos, de cousas, que decir, o día que me din estás nominada, choras moitísimo, tes aí como unha cousa no estómago, pero despois empeza a carreira para os Goya, que levo, e son como cousas menores, que levo de roupa, como viaxo, cando vou, as datas, vou ter esta entrevista, e entón empezas a preocuparte por cousas menores e perdes a perspectiva, e de repente hai días que frenas e dis, estou nominada a un Goya, tío. E volve esa cousa no estómago, que en que momento, hai como que perdín capítulos da serie, en que momento aparecín aquí, claro, estou super agradecida a Iciar Bollaín, a productora, o equipo, porque un papel pequeno, porque está cortado agora xa para o videobook, e son como 5 minutos e pico, nunha peli, que me nominaran, é como... Hai unha parte de min que está orgullosa, e dentro desa autoestima e dese síndrome de impostor é complicado xestionalo, pero sí que dis, no, estou orgullosa. Claro. O sea, mal non puido estar, porque de feito na academia sí que non me coñece ninguén me votou porque lle caera ben. O sea, quero dicir, é porque lles gustou. Sí. E é certo que era un personaxe agradable, quero dicir, era a única boa persoa, o mellor, que se vislumbraba naquela peli. Pero foi abrumador, foi como colarse na festa de outro, ou como cando estás non sei, eu son da EXB, cando estabas na EXB, faltaba o profe e che levaban a clase dos maiores, sabes? E estabas ali mirando, buah, chaval, vou calar que non sei de que están falando. Non, foi guai, foi. E facíades algunha vez a de cando sabías que iba a faltar un profesor cerrar a porta para ver, para que si pasaba algún profesor polo pasillo, decir, este está dando clase. Claro, de chill. Pero en vez de estar aí, lele. Sí, xa hai chegando a adolescencia, esas cousas, sí. Sino despois eu son moi parviña, non me daba conta. Que guai, pois chega un momento, creo que de facer o test que solemos facer ahora ao chegar ao final dos episodios. Easy peasy, unha tontería. Vale. Necesitamos que nos digas 3 nomes de persoas, os primeiros que che veñan á cabeza. 3 nomes de persoa... Sí, así medio coñecidos, tal. Pero, nomes de persoas coñecidos. Claro. Vale. O sea, que existan. Randoms. Non decir, Javier, non sei que tal. En plan, personas que conozcas. Vale. Quique Peón. Quique Peón. Marita Martínez. Marita Martínez. Paco Deniz. Paco Deniz, vale. Pois agora tes que escoller con cada un deles entre con un tes de que ir de festa, Sí? con outro tes que facer unha empresa, Unha empresa. e ca persona que falta tes de que ir vivir a unha illa deserta durante un ano. E volves logo. Si Buah, sobrevives. que difícil! Si sobrevives. Si sobrevives, claro. Buah! Porque eu penso que con calquera dos 3 podería facer calquera das 3 cousas. Pero vamos a ver, a festa, empresa e ir un ano a unha illa deserta. Sí, a sobrevivir. Vale. A festa sería Marita. O que pasa é que, claro, xa traballo con ela, tamén podería montar a empresa, pero a festa sería Marita, a empresa e a illa. A empresa Quique, porque un ano nunha illa deserta, o mellor sí que o mato. Ou ela min. Bueno. E un ano a unha illa deserta con Paco Deniz. Pero tamén pode servir o feito de, como vas volver, te lo cargas el primer día e vives ali o resto do tempo así. No, pobriño, entre dos palmeras ali estirada, yo carallo. Chill, a tomar el sol. Que guai. Que guai. Mola. Pois nada, moitísimas grazas, Lucía, por vir, espero que pasaras genial. Sí, o meu, estupenda. Sodes guais, mola. Dimos moito a lata. Moitísimo, pero perfecto. Vale, guai. En plan, dar lata aquí e dar boa lata, en plan, Claro. está ben. Entonces nada, moitísimas grazas por vernos e vémonos dentro de 2 semanas nun novo episodio de... Dando lata. Chao. Dando lata. Es Carmen Machi. Hola, Lucía. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Oye, me encantó tu papel en Soy Nedeca. La verdad es que hiciste un trabajo increíble. Me gusta mucho, Carmen. Nos vemos luego, ¿vale? Disfruta de la gala. Hasta pronto.